Presencia nesta conferencia nun espazo que, como sabedes, é emblema e é orgullo de todos os verinenses e verinensas, que é esta Biblioteca Pública Municipal, que ten o premio María Moliner a mellor biblioteca do Estado. É para min unha verdadeira honra presentarvos a persoa que vos vai a falar, pois por moitísimas razóns. En primeiro lugar, porque é unha persoa que quero, que respeto e que admiro profundamente, e despois, por outro lado, recordábamos o outro día como coincidíamos, fai exactamente 10 anos, eu coincidía nunha charla na universidade presentando a Carme Adán, non? Entón, bueno, despois de 10 anos volvemos a estar aquí, afortunadamente, e eu volvo a estar presentándoia, o que supón, bueno, pois un orgullo especial. De Carme poderíase decir moitísimas cousas, porque é moitísimas cousas. En resumo, Carme Adán é filósofa, ensaísta e política, catedrática de ensino secundario de filosofía, licenciada en filosofía e doutora en filosofía pola Universidade de Santiago de Compostela. No ano 2005 encabezou a candidatura do BNG na provincia de Pontevedra, sendo elexida deputada no Parlamento Galego, posto que ten que deixar para encargarse da Secretaría Xeral de Igualdade na Vicepresidencia da Xunta de Galiza. Do ano 2009 ao ano 2016 foi deputada no Parlamento Galego, foi vicesecretaria da Mesa do Parlamento, secretaria da Comisión de Industria, Enerxía, Comercio e Turismo. É autora de unha inmensa obra académica e que tedes acceso cada un de vos e cada unha de vos, entón eu case que, sin máis, lle dou a palabra a Carme para que nos ilustre tamén esta conferencia importante, non? Para falar de mulleres, para falar de literatura e para falar do amor polas palabras en María Victoria Moreno. Sen máis, deixo vos con Carme. Pois moitas... Teño que agradecer, bueno, primeiro permitindo que o faga a Diego en confianza, non? Porque é certo que este para mí tamén é un acto emotivo, porque dices, carai, que rápido pasan 10 anos, cando me dixo Diego, recordo moi ben esa tarde, incluso a aula, e, bueno, pues, ele era estudiante, e, bueno, pasaron moitas cousas, non? Pero, efectivamente, e, bueno, pues, como moi agradecido velo aquí, ocupando un cargo político importante, facendo ben, tirando polo seu pobo, que é algo bonito, e compartindo tamén estes tempos de palabras con todas e todos vos. Moitas grazas por convidarme, a verdad que é un placer estar nesta biblioteca, que con ese grande recoñecemento no 2017, porque unha biblioteca non é un sitio onde están os libros, sino que é un espazo vivo, un espazo... Antes se presentaban aí os voluntarios e voluntarias que traballan coas palabras lendo das os nenos, e entendo que esta charla, que eu quisera que fora tamén un debate, a contribuirá a un pouco a viveza deste espacio. Parabéns polo traballo feito, a que traballades todos os días aquí, aos que tedes as responsabilidades, e en xeral ao pobo de Verín, que o que fai a biblioteca, non os libros. Cando me convidaron, a verdade é que teño o defecto de decir poucas veces que non, e despois me arrepíntome un pouco, non vos vayades a pensar, porque eu non me dedico á literatura ni moitísimo menos, nunca fixen crítica literaria, ni análisis literario, como un pouco aí atomentou Diego cos kilómetros que teño detrás, me dediquei fundamentalmente á filosofía, un pouco ao ensaio, á perspectiva feminista no ámbito da filosofía, pero non á literatura, simplemente eu me achego á literatura como lectora e como muller comprometida coa transformación do mundo a través do feminismo, e tamén a nosa literatura, a literatura galega, como muller nacionalista comprometida coa lingua. Entón, hai 3 ou 4 cousas que quería reflexionar conxuntamente con vos, e tamén despois escoitar o que opinades e como vedes a respecto das mulleres e a escrita, e despois en concreto xa na obra da homenaxeada este ano, a María Victoria Moreno. Sabedes que é a 4ª muller a que se dedica o Día das Letras Galegas, cal tamén nos ten que facer un pouco preguntarnos esa
o número de mulleres que foron homenaxeadas. Por que a primeira parte de mulleres e escrita? Estamos moi acostumados, eu creo, e a xente moza seguro que está aí atrás así tamén o ve, a que son as mulleres as que máis neste momento están sendo lectoras, as que máis len. Eso din pois todos os estudos que fai pois, o Consello da Cultura Galega, o que fai o Ministerio de Cultura, onde, bueno, pois os números nos falan de que son as mulleres as lectoras neste momento. Temos a falsa crenza tamén de que as mulleres son máis escritoras, non? Que científicas, por exemplo. Eso seguro que se salimos á rúa e o preguntamos, ou se vamos a un instituto tamén non lo dicían, sí, as mulleres son máis de letras, en esa división tan rara, non, que se fai entre ciencias e letras, como se pudiéramos coller o coñecemento e facelo cachiños, como se non fora un todo. E despois, cando vamos a ver pois, os recoñecementos, tomando por recoñecemento as letras galegas ou o Premio Cervantes ou o Premio Nobel, o número de mulleres é máis ou menos moi semellante aos premios Nobel científicos ou os recoñecementos en outros ámbitos do coñecemento. É dicir, que o recoñecemento, que non o é todo, máis ou menos vai de forma moi semellante ao recoñecemento en outros ámbitos. E as mulleres tampouco lles foi doado chegar a ser escritoras. Históricamente, as mulleres tamén tiñan ese ámbito vedado e pouco recoñecido a respecto dos escritores, non? Se pechamos os ollos, intentamos que nos veñan nomes á cabeza de mulleres escritoras, pois seguro que temos moitísimas menos que homes escritores, non? Face de a proba. Non fai falta que poñamos aquí en común, pero face de a. De feito, unha escritora moi importante e moi famosa de principios do século XX, como é Virginia Woolf, escribe un escrito con unha idea que xa unha galega o dixo bastante antes, como Rosalía de Castro, en Lieders, de que raro que as mulleres non sexan escritoras. E ela escribe un cuarto propio, que seguramente moitos o leíchedes, con esa magnífica comenzo, que el di, claro, si Shakespeare tivera unha irmá cas mismo talento, as mesmas capacidades, non sabremos nunca, porque era imposible na súa época, que tivera a posibilidade de que chegara a escribir nas mesmas condicións. Pois esa conquista, ¿no? Esa conquista de poder escribir, é dicir, ter a formación, ter o tempo, ter todo o que rodea, ¿no? A poder facer un traballo intelectual que non solamente estivo vedado ás mulleres, pois tamén aqueles que estaban nunha clase social onde o traballo manual se ocupaba todo o tempo, non? E tamén, bueno, pois o podríamos, eu tería aquí un libro sobre mulleres e literaturas de unha muller negra que analiza iso tamén para as persoas de raza negra, como ese acceso á literatura distinto ou diferente ou non igualmente recoñecido. Pero é certo que as mulleres ese acceso tiveron que esforzarse moito. Nos temos dous exemplos, un en lingua galega que dá inicio a nosa literatura contemporánea, que é Rosalía de Castro, e en lingua castelá tamén unha muller como Emilia Pardo Bazán, que non ten o mesmo recoñecemento polo feito de ser muller a coetáneos dela como Benito Pérez Galdós, por poñer un exemplo. Entón, dende ese espazo, as mulleres en este momento escritoras, que son moitas, me vou a centrar no ámbito galego, se vamos a unha librería, vamos á biblioteca, temos un abano importante de mulleres escritoras. E fai 15 días estaba en un debate de 3 escritoras galegas, Teresa Moure, Sina Veiga e Inma López. As 3, Inma López Silva. Escritoras con unha produción detrás moi importante, ¿no? De casi a mesma xeración, ¿no? Tanto Sina como Teresa son da miña xeración. Inma é unha escritora un pouco máis nova e o tema de debate era que relación teñen as mulleres coa escrita. Hai unha escrita máis de mulleres,
cando vas a un premio literario se nota cando unha novela está escrita por mulleres ou por homes, cando vamos a coller un libro e de mulleres agardamos que teña outros temas, non agardamos, os homes escriben de todos os temas, escribimos as mulleres de todos os temas, lemos as mulleres de todos os temas. Estos interrogantes que se nos mostran cando nos acercamos á literatura escrita por mulleres. E iso, solamente que nos fagamos esa pregunta, se a denota, se a fai referencia a que efectivamente hai un problema, que cando unha literatura está escrita por mulleres, xa nos mesmos, agardamos que esa literatura sea diferente, que haxa outro planteamento, que haxa outros problemas, ou que teña unha óptica, vamos a decir, entre comillas, femenina. Cando, en principio, se a literatura é algo, é ser capaz de crear nosotros mundos ou unos mundos imaginarios onde podemos travestirnos, onde podemos ser outras cousas e onde podemos expresar aquelo que non expresará a filosofía, non expresará a ciencia, porque reborda un pouco o ámbito da realidade na que estamos circunscritos e circunscritas, non? Entón, ese debate eu creo que non está resolto, co cal en esta mesa non o vamos a resolver, non podemos, pero sí que está aí encima. E elas decían unha cousa que eu me quedei moi pensativa, e como además teña esta charla, pois agarro as súas palabras, decía que sempre temos que estar loitando porque somos escritoras e a nosa valía e resignificando constantemente as palabras, porque se espera de nos que seamos máis emotivas ou porque, efectivamente, igual as novelas escritas por mulleres, decía como moi bo acerto Teresa Amure, pois nos describen un parto, ou nos describen outras cousas que igual non estiveron descritas en toda a literatura feita por homes. Bueno, deixaban aí algo que a crítica literaria feminista é certo que analiza en moitos momentos e que eu sinceramente non sabría que contestar. Aquí temos persoas ademais que teñen o oficio de que escriben moi ben, que escriben novelas e despois igual podemos facer un pequeno coloquio. Pero é certo que hoxe existindo unha grande cantidade de escritoras, ser escritora, aínda, decían elas, e eu comparto, en certa medida, pois unha posición política de intentar transformar o mundo coas palabras, porque é visibilizar, e moitas delas así o fan conscientemente, determinadas cuestións a través das palabras, porque as palabras visibilizan, sabemos, non? O maltrato contra as mulleres a través de nomes, non? Violación, estamos aí reivindicando que non sea unha palabra que non acepte el Código Penal, ou violencia de xénero, o feminicidio. Curiosamente, me viña unha das mulleres galegas que primeiro utilizou a palabra feminicidio, pero na versión mujericidio, Emilia Pardo Bazán, e que para nada recoñecido, está aí, seus escritos, e moi invisibilizado, e é unha das primeiras, digamos, no planeta, susto coas inglesas, porque as inglesas xa o están utilizando no 19, o término feminicidio en inglés, para facer referencia a que as mulleres sufren violencia, non? Pero, o que volvamos a retomar o fío, o que estaba dicindo, as palabras poñen luz, nos fan pensar, incluso na ficción, na literatura. Por iso, cando me acerquei á obra de María Victoria Moreno con esta idea de que ocurre coa literatura e as mulleres, coa escrita e as mulleres, que nos leva a escribir, sobre que queremos escribir, sobre aquelo que decía Rosalía de Castro, non? Daquelas que escriben din que teñen alma de muller, daquelas que cantan as pombas din que teñen alma de muller, eu que non o fago, virse da paloma, ai de que a terei, que é unha problematización xa que fai ela sobre que se espera de unha escritora, sobre que ten que escribir unha escritora, sobre cales son os temas, ou ningún tema, ou todos os temas, ou nós como lectoras e lectores que agardamos, que lle preguntamos, onde seguimos pensando que por que unha escrita de muller vamos a notar, entre aspas, entendedeme ben, máis sensibilidade, porque seguimos pensando
home racionalidade, muller sensibilidade, vamos a buscando que se reproduzcan esos estereotipos ou non, ou na novela erótica, a novela escrita por mulleres, é un xénero, bueno, pois pouco desenvolvido. Es decir, se nos abren un montón de interrogantes. María Victoria Moreno, además, sabedes que ten dúas cuestións que eu quería destacar. Por unha banda, que dá inicio en Galiza a literatura infantil e juvenil, algo que eu creo que é importantísimo, e temos aquí os mozos e as mozas, e por outro lado, que unha muller, claro, que nace fora, ven a vivir a Galiza como profesora de lingua e literatura castelá, e sabedes que se acaba convertindo en unha gran defensora da nosa lingua, non? Que imparte cursos de galego nos anos 70, que incluso lleva a que a policía lle retire o pasaporte, é dicir, que está perseguida por iso, e acaba realmente entendendo moitas cousas da nosa cultura, e eu, sin ser para nada unha experta, seguramente que aquí igual sodes máis nela, acaba entendendo a nosa cultura a través da nosa lingua. E despois vos lerei algúns fragmentos de un dos seus contos. Ela vive un momento que, pois eso, a implantación da lingua galega nos institutos, despois nesa etapa denominada transición, que os temos en cuestión, si transitamos a algún sitio nos quedamos máis ou menos en el mismo, pero bueno, así se denomina transición. Ela vive todo ese proceso coa expectativa de que efectivamente a lingua galega perdure a través do ensino da lingua galega. E o ensino da lingua galega aos máis cativos e as adolescentes, fundamentalmente aos adolescentes aos que ela lles da clase de literatura castelá en lingua galega, e a que, además, aos que ela lles vai a escribir despois a través dos relatos, das novelas, e como directora, además, da colección Árbore de Galaxia. É dicir, que ela se compromete claramente con iso. Como sabedes, a veces cando leía algunhas das seus textos, claro, a literatura para adolescentes, cambian os adolescentes, e parece que esa literatura tamén se queda como cos adolescentes de antes, pero creo que como documentos para entender unha época tamén é moi interesante. Eu creo que debemos valorar ese compromiso que fai ela coa lingua, e como explica, además, moi ben, e o vemos a través das biografías que saíron a respecto do Día das Letras Galegas, que ela sempre di que se enamorou das palabras, que sentiu amor por as palabras, que as palabras a ela lle transmitían amor. Seguro que isto pensamos, que cosa tan ñoña, ¿no? E que típico, ¿no?, de decir, o esperable de decir das mulleres a respecto da escrita. Pero fagamos un esforzo por non velo como un tópico, sino velo como unha posibilidade. Alguén que ven de fora e quere entendernos, e para entendernos o que fai entender a nosa lingua. Fai pouco, acaba de salir unha recopilación de relatos dela que foran ou publicados en folletos ou que quedaran sin publicar e que realmente son póstumos, por a editorial Urco, ¿no?, con este título tan bonito do amor e as palabras. E o primeiro eleva por título Querida Aboa, e o publicou nos anos 90, non me acordo exactamente en que ano, en aqueles libriños que seguro que moitas, bueno, libriños non eran como folletos que regalaba o Castromil, que eran contos do Castromil. Os recordades? Porque todos fomos... que eres moi novo, claro, tú vas a recordar. Non, na cera, claro, é que... Pero os que saíbamos no Castromil... É que nós saíbamos en Monbús, entonces... Vamos na seguinte fase xa. Claro, pero non me acordo cando se vende Castromil, en que ano, pero nos 90 Castromil existía, íbamos en Castromil e sacou aquela colección de contiños e ela publica justamente de Querida Aboa. E eu leí, nada, ni o coñecía, ni me acordo, recordo aqueles contos, pero que non me acordo para nada, non sei se teño algún, a verdade que non os dou atopado na casa. E este de Querida Aboa, empecé a ler, porque é como se estiveramos escribindo alguén
unha de nós, e permitide os homes que non vos cite, unha das que estamos aquí da miña xeración, das 50, 60, como se estuviéramos escribindo este conto, porque relata justamente un adolescente que xa vive nunha cidade e que vai á aldea a visitar a súa avoa. E son as nosas avoas, ahora xa non quedan. Mira, con Teresa, ahora xa non quedan. Ahora as avoas foron as últimas avoas das aldeas, porque eu creo que fomos unha xeración que estivemos, fomos unha xeración que aínda escoitaba ecos da aldea e que xa non iba a ser capaz de legar nada da aldea aos seguintes, porque estaba, aí sí que era un tránsito, non? Non sei se tránsito, bisagra, non sei como podríamos denominar a nosa xeración. Primeiro porque moitas de nós nacíamos na emigración ou nacíamos nas cidades, e a aldea era como moito as festas do verán e as festas do verán, porque claro, tampouco estábamos co coche para poder ir ni tan siquiera Nadal moitas veces, nin os fines de semana. E entón cando empecé, me parecía imposible que non fora galega o lelo. Me parecía que o vivira ela, que realmente estaba relatando algo que lle pasara a ela, que efectivamente onde nace en Cáceres, además o seu pai morre enseguida, moi novo, e a súa nai é mestra, e ela é becada desde moi pequena para ir a estudiar o bacharelato a Barcelona, o sea que non vive unha aldea galega, pero en cambio a relata perfectamente de como chega a nena, como as avoas, acordades que estaban sentadas vestidas de negro diante da casa, nesa pedra magnífica onde dá o sol, sin prisa, non? Algo que xa se morreu con elas, porque as abuelas de agora tamén ten prisa, van todas cos carritos constantemente, porque cos nenos, son avoas multitarefa, e as que ves por lo menos polas rúas de Vigo así son. Entón estaban aí esperando tranquilamente, vestidas de negro, con ganas de verte, te iban a chuchar. Todas tiñan, como aquí, un mesado na cociña que era blanco, ben sesa de mármore ou de azulexos. Ela conta e ali estaban unas moscas felices que vivían tranquilas, que se quedaron, ahora hasta las moscas van con outra